Isto vai sobre tratos e contratos. Entón, veña, imos ao lío. É importante dos contratos. A ver, é moi importante, o sea, tedes que facer, é recomendable que empecedes xa que vos familiaricedes cos contratos, coas cláusulas, coa terminoloxía legal e contractual, porque se descoñecedes, se firmades un contrato e non tedes claro o que firmades aí, os únicos perxudicados e de ser vos. Eso tedo clariño, vamos. Isto é así, non? É o que ven aquí na viñeta. O teu descoñecemento da que asinas nun contrato só te pode perxudicar a ti. Entón, que é o mellor para descifrar contratos? Facervos coñecer a verborrea terminoloxía legal do mundo business, etc. Para elo, na Guía Ninja, colgamos un capítulo do libro blanco. Este é o libro no que nos baseamos en moitos contidos da Guía Ninja, é unha publicación de FADIP, Manel explicou antes o que é a FADIP. Este libro, pódese pedir a ACPI, a versión en papel, que está a venda, podédelo baixar tamén desde a Guía Ninja do Ilustrador. Podédelo baixar completo, pero tamén o fomos, digamos, desgranando en capítulos, vale? En función, pues, xa vai colgado nos enlaces de cada capítulo do decálogo, vale? Aquí, neste libro, entre moitas outras cousas, veñen modelos de contratos. É dicir, se vos baixades o PDF, xa tedes aí a man modelos de contratos que podedes copiar e pegar, e que vos van a forrar moito traballo, non para facer... Tanto para redactalos, como para tamén está moi ben ir colléndolle eso. É importante que coñezades. Un matiz nada máis, que falamos de contratos de autoría, Estamos falando en todo momento de traballos de autoría. Poden darse casos de ilustradores que traballan, por exemplo, nunha empresa de animación, pero non están facendo traballo de autor, están traballando con un personaxe creado por unha empresa ou por outro autor. Entón, nese caso, entraríamos noutro tipo de contratos laborais a outro nivel, vale? Sí, bueno, falamos sempre de contratos de autoría. Estamos falando de contratos de cesión de dereitos, Estamos falando, en cosas de contratos, pois, por exemplo, que se asinan pois con editores, con xente de axencias de productoras, estudios de animación, axencias de publi, de comunicación, etc. Produtoras de videoxogos, etc. Digamos, contratos de cesión de dereitos das vosas creacións. Aquí fixemos un gráfico. Estes son os modelos de contrato que veñen aquí, no libro blanco, vale? E aquí puxemos un listado de áreas de traballo, digamos, nas que podedes aplicar este modelo de contrato, vale? E aquí poñemos o tipo de pagamento que se estila en cada sector. Vedes aquí as áreas de traballo, libro infantil xuvenil, banda deseñada, logo hai cubertas, multimedia, animación, ilustración editorial e viñetas de humor gráfico, cartel, escaparatismo, storyboard, etc. Publicidade, mascotas, o tema de merchandising e licencias. Así que nada, isto non ten máis. Botadeslle un ollo os tipos de contratos que temos colgado na guía, que veñen aquí no libro blanco. Isto é unha captura dun modelo de contrato do libro blanco. Contrato de edición de creaciones visuales en forma de libro de papel. Isto sería, por exemplo, o contrato que teríades que asinar, por exemplo, para facer un libro ilustrado, un libro de literatura infantil juvenil ou un libro ilustrado en xeral. Ou supoño que unha novela gráfica tamén, sí. Vale, e aquí xa no tema de a picaresca dos contratos, e das cláusulas que che intentan calcar, xa sabedes que no mundo dos business aquí é o mundo de si cola,
Claro, encima co tema da verborrea, no, esta verborrea dos negocios está chea de eufemismos e de términos técnicos que non coñece ninguén, entón, bueno, hai que andar aí un pouco preparado para esta, porque poden xa meter doblado por calquera lado. Ben, algunhas cláusulas abusivas, isto un greatest hits, ¿no? de cláusulas abusivas que recollemos aquí, non? A primeira é: as obras pasarán a formar parte do banco de ilustracións do grupo editorial. Isto é unha cláusula que solen meter aos grandes grupos editoriais do libro de texto, que en plan, pagamosche pouco e mal, e por riba nos regalas as ilustracións para o noso banco de imaxes, para usalos o que nos dé a gana. E se cadra, damosche €1, ou nin eso. Isto, obviamente, recomendamos que non aceptedes estas cláusulas. Segunda, o autor cede a propiedade intelectual da obra e a súa explotación. A ver, é unha cláusula ilegal directamente. Isto é unha cláusula ilegal. Que pasa? Que, por exemplo, isto só ten sentido se traballades, por exemplo, nun proxecto de animación. Non me xe nada, na produción de un videoxogo. O sea, se vos contratan como freelance, pero non sodes os autores. Entón, vos encargan facer X personaxes ou X gráficas ou X backgrounds que estades contratados para facer eso, non é a vosa creación, entón vos cededes, non? Digamos, os dereitos desos dibuxos, desas creacións que fixestéis vos. Number 3, esta é unha das nosas favoritas. Cesión de dereitos de transformación e difusión en todos os medios e soportes existentes e por inventar. Inventados e por inventar. Eu, eso, lino nun contrato que me puxeron diante da mesa. Eso é directamente ilegal. Formatos por inventar. Pero, tío... É genial, é genial. Isto é impresionante, non? Formato holograma. Sí, porque a veces incluso dices, cales serán eses por inventar? Holograma con olor. Casi que acabas ti inventando os que están por inventar, pensando en cales serán, non? É tremendo. É fantástico. Estes son os visionarios, os que inventan estas cláusulas. Sí, empezas a pensar en outros planetas, xa, como será o entretenimento dentro de 500 anos, é unha pasada. Unha pasada. É a última que che queda aí. Sí. A última é cesión, que tamén, vamos, vin nun contrato, unha cláusula que vin nun contrato que me puxeron na mesa. Cesión de dereitos de explotación e difusión para todo o universo. Así, la veña, Futurama, veña. Que eso, que formatos por inventar a constelación Sirio 13 no ano 3523. Ademais, chegamos a calquera parte con todo, que non existe, non? Sí, sí. Bueno, é que isto un pouco como poñemos aquí na guía. De momento, mal que lle pesa algúns, o ámbito máis amplo é o planeta Terra. E surrealismos aparte, non debes deixar indefinidos nin o ámbito de difusión, nin a lingua de explotación. E poñer todos é unha indefinición, ollo. Non vale poñer todos os idiomas, todos non sei que. Non, sempre ten que ser tal idioma, este, inglés, francés ou tal. Para todos os modalidades de explotación. Non, pois decides, pois isto cedo para merchandising, non? Ou para unha transformación en forma de libro, novela ou xogo da Play. Tamén é certo que pode haber editoriais que teñan unha expansión cósmica que descoñecemos. O planeta Agostini vai te saber en que galaxia está ubicado. Sabes? Porque suelen ter esa cláusula. Entón, igual eles coñecen formatos por inventar porque viaxan en dimensións paralelas. Nos de momento non. Solamente somos ilustradores. Eso é Interestelar na mazo. Vale, vamos. Sí. Bueno, isto é un exemplo de cláusula real que me puxeron nun contrato de animación, dun contrato de guión, de creación dun piloto de animación, non? A idea era que eu e un amigo, tamén ilustrador, creábamos, digamos, a Biblia dunha serie de animación, non? Entón, digamos, o concepto é o que eran os personaxes e o aspecto gráfico. Bueno, pois apareceu esta perla. Sobre el guión, los guionistas autorizan al productor a introducir modificaciones concretas, minor of the floor changes. Mira que lle preguntei a amigos que traballan no audiovisual, xente de produción, ou xente bueno, que chana de contratos, cláusulas e demais. Ni puta idea do que significa isto. Minor of the floor changes. Entón, claro, decía, e que encima xa nos facía coña porque decíamos, que parece un rollo como de así, malote, ¿no? Hijopero, gangsta, Yeah, motherfucker. Bueno, total.
que cando te poñen unha cousa na mesa así, e xa para coller e dicir adiós, señores, non me interesa traballar con vostedes, o sea, en fin, con elementos deste calibre, vamos. E nada, o que digo aquí, que por suposto non asinamos o contrato. En fin, cousas veredes. Bueno, isto é un tema importante. Hai traballos que se deben regular por contrato, vale? O contrato, obviamente, ten que ter a asinatura do editor ou cliente e a vosa, pero logo hai moitos traballos que se poden regular co orzamento. Bueno, non sei se estades afeitos a facer orzamento, sabedes como vai. Isto é un pequeno esquema do que debe levar un orzamento. Datos do cliente, os teus datos, descripción detallada do encargo, o máis detallada posible, prezo, lóxicamente, e logo condicións do encargo que vos podedes poñer, que vos podedes exixir. Logo, asinatura do cliente. Cos orzamentos, atención, os traballos, os encargos, os tratos, nunca os pechedes verbalmente, nin por WhatsApp, nin este tipo de movidas. Teñen que estar pechados por escrito, ou ben asinados, ou ben correo electrónico de confirmación, ok, visto e prace por email. O correo electrónico ten validez legal en caso de que teñades algunha leria, non? Con algún cliente ou pues agora hai unha empresa que, por certo, está en ámbito internacional xa, pero se creou aquí na Coruña, de alguén que ven do mundo do deseño e tal, que é Franqui Gómez, que Confirmsign, que teñen unha especie de sistema polo cual, a nivel xurídico, cada vez que te mandas un correo a un cliente, che confirma se o cliente o abriu, ese correo con orzamento, se o leu, etcétera, etcétera. Unha serie de cousas que te valen ademais como proba. Pero, bueno, realmente, cun correo que envíos de orzamento e resposta do cliente, que o que tens que pedir sempre, o traballo sempre ante un tribunal está... Pedide confirmación por escrito. É moi importante. Que vos confirmen, que contesten ao correo... Porque se a cousa de... Por qué? Porque é si vos consta por escrito, logo no caso de historias que poden pasar, impagos ou incumplimento das condicións, etc., tedes unha proba, un documento, non? En cambio, se pechades as cousas de viva voz, agora non podedes demostrar nada. Quedades, cunha mão diante e outra detrás. Bueno, presuposto, aquí, para ampliamos isto, características do encargo. Como se encarga? Pois se pon o concepto, o uso que vai ter. En este caso, a ilustración, outras características, como a técnica, a tirada, o ámbito de explotación, por exemplo, a data de entrega, canto tempo tedes para entregar o canto vai ides tardar en entregar o traballo. E logo nas condicións, isto é un exemplo, non? Dun contrato, digo, dun orzamento, vamos. Pois aquí hai as condicións, son a aceptación das condicións, antes de nada, que hai que asinar, a data de pago e a forma de pago, que o cliente non pode cambiar a obra sen a túa autorización, non pode cambiar o deseño, nin os cores, nin o dibuixo, nin nada, que aquí se estipula por escrito que se o cliente vai lle dar outro uso os dibuixos que non sexan camisetas, que o ten que comunicar, xo a ti, e ademais tenche que pagar a maiores. E, por último, pois unha condición, pois a ti che interesa, decir, a obra ten que aparecer coa miña asinatura en todas as camisetas. Ben, este tipo de cousas sempre as podedes, de condicións, sempre as podes poñer nos orzamentos. E, eso, o cliente pode mandar asinado ou, ben, pode mandarvos un ok por email, por correo electrónico, vale? Ben, seguinte tema. Bueno, hai un tema aquí que decías que o sacaches antes, Manel, que é importante, que é o último párrafo, que é cando cobro, e o tema da negociación. Bueno, claro. A ver, un problema endémico casi da ilustración, polo menos neste país, eran os plazos para cobrar, que era unha cousa desesperante, non? O sea, unha cousa asfixiante e que precarizaba moito a profesión. Por exemplo, é o que decimos aquí un exemplo, hasta hai anos, as axencias de publicidade tiñan o costume
de pagar a 90 días. Seguen facendo E seguen facendo moitas. Eso é, en fin, eso, o sea, é asfixiante. O sea, un traballo que tes que facer a todo trapo para ayer, en cambio, eles poden tardar 90 días, 100 días en pagarte. Eso, a ver, eso non pode ser. Entón, é importante que negociedes prazos de pago máis cortos. Porque ao final resulta, a ver, porque pasa unha cousa. As institucións públicas, os concellos, a Xunta, este tipo de cousas teñen uns mecanismos burocráticos moi lentos e moi ríxidos. Entón, pois xa contas con que unha factura igual pois vas tardar 2 meses en cobrala. Pero hai algunha razón para que unha axencia de publicidade que ten, ademais, líquido, tarde 90 días en pagarte? Non. Entón, que pasa? Volvemos ao de sempre. Moitas veces, os clientes ou a xente do business vai ao rollo si cola. A este ou a esta. Bueno, dígolle, pagamos a 90 días e se dice que sí, pois non teño que pagar a un mes ou a entrega do traballo. Entón, sempre que poidades, buscade fórmulas de pago máis breves. Ou pode ser mitad a entrega do traballo e a outra mitade pois a 30 días ou a 60 días. Pero vamos, facer un traballo ben feito e ter que esperar 100 días para cobralo é que non é de recibo. Non? Calquera caso, vos sempre tedes que valorar todas as propostas que vos cheguen. Nunca se firma un contrato, nin se pecha un traballo a primeira. Hai que velo todo con calma. Moitas veces te dirán, vale, pois veña, firma aquí. Non, espera, se non che importa o levo, o reviso con calma, ainda que pareza que está todo moi claro sobre a mesa, que moitas veces, porque a mí me ten pasado, te plantan o contrato diante, xa, bueno, dices, vale, sí, eso non levo, é unha cousa e tal, porque ao día seguinte igual, ai, coño, que me querías meter aquí. Hai unha... Ese é un marxe que logo ti tes para, incluso, se non te entendes aínda moi ben con tema de contratos, ou mandas a asociación de ilustradores ou alguén que te poda asesorar. Mira, me plantaron este contrato, ti como ves? Porque igual non me estou enterando de algo aquí. Efectivamente. Entón, sempre que teñas ese marxe para poder consultar con alguén se o contrato está ben, se falla en algunha parte. Aquí está, antes de asinar o contrato, son unha serie de recomendacións, non corras a asinar, ninguén asina un contrato o día que lle poñen a mesa, nunca hai prisa. Eu teño asinado contratos despois de rematar o traballo simplemente porque tiña unha resposta do que a mí me interesaba por correo electrónico do cliente, entón digo, isto me dixo que si polo correo, teño correo, xa firmarei que non teño prisa por firmar. O sea, é dicir, mentras non firmes, vas a ter ti todas as de ganar porque o traballo va a estar firmado por ti, ou vas, tires o autor de traballo ante un tribunal. É dicir, o cliente, mentras non haxe un contrato firmado con cláusulas que favorezan ao cliente, vas a ter ti sempre todas as de gañar, antes co cliente. Eso é. E sempre que vos poña un contrato na mesa, ensinádelo a compañeiros ou compañeiras con máis xa experimentados, non? Ou a xente, por exemplo, que sexa socio ou socia da ACPI, ou xente que xa está bregada un pouco no tema. É moi importante, non? Que o revisedes ou que lle bote un ollo a xente que controla.